Son imaxes supostamente dunha granxa de bisóns situada no concello coruñés de Abegondo. Animais enfermos e mutilados conviven con outros xa mortos. Fano entre excrementos e sucidade extrema. A situación nesta granxa dos horrores denunciouna a ONG Arde Global. O dono da explotación nega que se trate dos seus bisóns. En todo caso, a Xunta xa realizou unha inspección e investiga os feitos. Desde Arde hemos tenido acceso a material audiovisual de una granja peletera situada en Abegondo, en A Coruña, filmado entre noviembre de 2025 hasta abril de 2026. Las imágenes muestran un patrón continuado de sufrimiento animal, suciedad extrema y posibles riesgos sanitarios. Tan de Carballo, falecido en 2024 tras caerlle en riba a imaxe da borriquita, demandou a Arquidiócese de Santiago. Consideran que ten responsabilidade no suceso e piden unha compensación de preto de 70.000 euros. A Igrexa rexéitao. O caso está xudicializado. Son cousas que deles, eu só oín eso, que morrera, que era o santo encima, pero pode ser un accidente, como pode ser a morte que lle veu así de repente. Eu sentín que era de causalidade. Non sei se ele se agarrou a figura ou como foi, non sei. Foi un accidente que pode ter calquera. O incendio desarrollouse en dúas habitacións diferentes, ardendo 2 armarios e 2 colchóns, o que xenera un fume moi denso e moita carga térmica. Os indicios e os feitos e o que pasou levan a pensar moitas cousas e a pensar moitas veces mal, pero é unha coincidencia moi rara que aquí cada 2 por 3 hai incendios. Este ano os pescadores non van ter suba de topes para coller sardiñas pro San Xoán. O motivo é que, por exemplo, en Sada só quedan 4.000 toneladas das 9.000 que poden capturar. Con todo, tanto pescadores como peixeiros confían en que haberá sardiña abondo para ese día. A cantidad de peixe é insuficiente, son 9.000 toneladas que temos por aquí, sempre levamos alquilándolle ao Golfo de Cádiz sardiña, porque eles nada han consumido, pero nós sí a consumimos. Non sei, ainda falta un mes, só daqui a un mes mi madriña, ainda o que pode pasar. Sardiña sempre hai, sempre vai haber. Ao mellor non hai moita porque cadra un martes, e claro, está todo Dios sin ela e vamos todos a puxar por ela. Os sorteos para recadar cartos para algunhas festas parroquiais están que rachan con todo. En Lalín sortean este Mercedes actual. En Narón rifan outro tipo de vehículo, un descapotable usado pero impecable, do que ademais hai poucas unidades en circulación. O caso é motivar o persoal para sufragar as mellores festas posibles. Un día que de noite con esta xente da comisión, pois falando, que quería vender, e dixen, pois se compramos e o sorteamos para as festas do Apóstolo. Pois perfecto para mí. É un Saab 93, un 1800 turbo, de 180 cabalos, e vai ir con garantía de 12 meses, entregarémolo, será que rifas as 4 últimas cifras do cupón do día 26 de julio, o último día das festas. Noticia de última hora, rescatan o cadáver dunha persoa na zona portuaria de Oza, na Coruña. Foi un particular quen chamou os servizos de emerxencias preto do mediodía informando do achado dun corpo aboiando na auga. Movilizáronse urxencias sanitarias, salvamento marítimo, bombeiros da Coruña, Protección Civil, Policía Nacional e Garda Civil. As forzas de seguridade traballan na zona na procura de información para esclarecer o suceso. Galicia volve vivir hoxe unha xornada de sol e temperaturas altas. Os termómetros achegaranse os 30 graus en toda a comunidade e tamén na Mariña Lucense. Normalmente é un refuxio climático, pero estes días tamén están a vivir, Xoel, un episodio extraordinario de calor. Sí, Raúl, para que se fagan unha idea desta hora aquí en Burela topámonos a 27 graus de temperatura, 29 de sensación térmica, nunha xornada de abafante calor en prácticamente toda a comunidade. Lembremos tamén que os valores normais para estas épocas do ano aquí na Mariña Lucense acostuman oscilar entre os 9 e os 21 graus e agárdase que nesta zona da provincia de Lugo os termómetros poden chegar a marcar ata 30 graus. Por iso a Axencia Galega de Meteoroloxía, Meteo Galicia, activa
ese aviso amarelo por temperaturas elevadas, por calor, e ademais é a primeira vez que esta axencia activa esa alerta nun mes de maio por calor nesta zona da provincia de Lugo. Avisos por temperaturas que se estenden tamén a outros puntos como a Conca do Miño, tanto en Pontevedra como tamén en Ourense e tamén noutras zonas como é o sur da provincia de Lugo, e aínda máis avisos, neste caso por tormentas tamén de nivel amarelo na comarca de Valdeorras e nas montañas orientais. Pois con esta calor, o domingo remata o prazo para ter limpas as leiras situadas nunha faixa de 50 metros ao redor dos núcleos de poboación. Os propietarios que non cumpran poden enfrontarse a sancións. Mapa en Man comproban os labores de roza que se haga está a levar a cabo na contorna da aldea de Casares, en Carballeda de Avia. Rondan as 3 hectáreas de parcelas nas faixas secundarias e temos contratadas preto de 2 hectáreas, o resto, a maioría están limpas, hai algunha que non fixo contrato, e evitar, neste caso, desbrozando que a faixa, tratar de protexer o núcleo rural, de acordo, dunha posible achegada dun incendio, facendo unha faixa ao redor de 50 metros de ancho. Trátase dunha das 3 parroquias priorizadas coas que conta este concello ourensán, 276 en toda Galicia, zonas especialmente castigadas polo lume. Sí, no 2017 asolou todo e agora o ano pasado pois volveu a remeter. Están facendo a franxa esta perimetral que é moi importante porque se non se limpa o lume ben, non hai volta de follar. Neste núcleo, os particulares teñen a posibilidade de facer un contrato co convenio no que o coste o asume, neste caso, a empresa pública a un precio de 420 euros por hectárea, a parte proporcional que corresponda a cada parcela. Rozan tanto a maleza como as especies arbóreas que facilitan a propagación do lume. Todos os propietarios teñen a obriga de ter limpas as leiras nunha faixa de 50 metros ao redor das vivendas antes do 31 de maio. E as que non estén limpas empezarase a notificar aos propietarios dándolle un plazo de 15 días para a súa limpeza, e se ao cabo deses 15 días faise unha nova inspección, se non están limpas, pois poderíanse empezar a gradar sancións. Esas comunicacións fanse aos particulares. O problema que temos aquí de tema catastral é que moitas veces son propietarios descoñecidos. Isto dificulta o traballo, as sancións poden ir dende os 100 aos 1000 euros no caso de infraccións leves, as máis habituais. Os propietarios tamén deben asumir o custe da limpeza se a fai a administración de forma subsidiaria. A xente ten que ter conciencia de que estas faixas secundarias non teñen que estar desbrozadas, digamos, para que non se sancionen, senón teñen que estar xestionadas para evitar que os lumes cheguen ás casas, para evitar que os servizos de incendios, cando veñan aos lumes, podan chegar hasta o lume. Concienciación para tallar as graves consecuencias dos incendios forestais. Ardeu unha casa deshabitada en Piñor. Non houbo danos persoais. O incendio, que non é o único que houbo na zona, foi de madrugada, Alberto. Incendio que prendía contra as 7 da mañá aquí nesta casa deshabitada no lugar de Reda no concello de Piñor. Afectou especialmente este lume a 2 habitacións e tamén a parte da cociña. Traballaron na extinción os bombeiros do Carballiño e tamén Protección Civil daqui de Piñor. Atopáronse coa dificultade da intensa fumareda. Non é a primeira casa que arde no último ano aquí nesta parroquia de Reda. Os veciños levan contabilizado 5. Concretamente, recentemente tamén ardeu a Palleiro, situado precisamente a carón da casa incendiada no día de hoxe. Como curiosidade, decir que a parte de atrás desta casa incendiada bate coa finca que o ano pasado mercou o cantante Julio Iglesias neste concello ourensán. Bueno, tivemos que executar un plan B que foi entrar por a fachada posterior, rompendo unha fiestra. O incendio desarrollouse en 2 habitacións diferentes, ardendo 2 armarios e 2 colchóns, o que xenera un fume moi denso e moita carga térmica. Era de miña sogra, e bueno, porque non vivía aquí, nunca viviu aquí, pero tiña unha casa ben preparada por si faía falta algunha cousa ou vir pasar algún día aquí e estar aquí nun sitio onde naceu. E bueno, é o que pasou, son cousas que pasan que... pero é unha coincidencia moi rara que aquí cada 2 por 3 hai incendios. A Garda Civil investiga as causas dun virulento incendio nunha tapería de Ponte Caldelas a escasos días da festa da Troita. O lume comezou ás 11 da mañá cando o local estaba pechado. Os peritos e axentes da Policía Científica consideran que comezou no cadro eléctrico. 2 días despois do fatal incendio na tapería Victoria traballan arreo na limpeza e desentullo da cociña do local. Tamén hoxe acudiron os peritos. As obras para reconstruir a cociña danada tardarán mínimo un mes.
e poderían ter un custo aproximado de 40.000 euros. A min chámame o propietario do edificio, de feito, que estaba aquí, e chamoume e díxome, baixa que hai lume no bar. E nada, entrou el comigo, e xa non temos entrado na cociña, é dicir, as llamas xa non deixaban entrar. O primeiro que fixo foi alertar o Concello para que lle enviase a motobomba e foi o propio alcalde o que iniciou a extinción ata que chegaron os bombeiros do Morrazo. E o alcalde entrou e deuselle o extintor, vaciou os extintores, el foi moi valiente, foi o que se arrimou. Nada, vaciamos 3 extintores, pero non había maneira de apagalo. Xa chegou o camión da agua e foron os do Concello que o apagaron. Os bombeiros despois chegaron, pero bueno, veñen de lonxe. O incendio ocorreu no peor momento esta fin de semana e a Festa da Troita, un evento que trae a centos de persoas á vila, a establecementos como de Vitoria. Para daquela, a cociña aínda non estará montada, pretende obter permisos para montar planchas e terrazas no exterior. A cociña perdeuse inteira, é dicir, a nevera desapareceu, as freidoras non están, campana extractora, bueno, xa mirache, caiu o techo, azulejos. Arcóns, non? Sí. É dicir, a cociña non vale para nada, ardeu inteira. Hai as festas da trucha ahora o fin de semana, pois a idea é pedir permisos e montar unha barra ambulante fora e manden vir os meus extras igualmente, somos 12 personas, e intentar, pois, como non chove, montaremos aquí fora 50 mesas e dar servicio que poidamos. Ademais dunha completa cociña con 7 bombonas, arderon varias frixidoiras e hai que ver as conduccións de gas e de auga. De momento tampouco ten electricidade. Os primeiros axentes que inspeccionaron o lugar apuntaron que o lume comezou no cadro eléctrico, polo que todo apunta a que o incendio foi fortuito. A presenza dun cabalo solto na A6 provocou a noite pasada un accidente cun ferido moi grave. O vehículo circulaba polo concello das Nogais, á altura da parroquia de Doncos, cando impactou co cabalo. Segundo as testemunhas que alertaron a emerxencias, o condutor quedou atrapado no habitáculo. O 112 Galicia mobilizou a urxencias sanitarias, Garda Civil e bombeiros de Sarria, que liberaron a vítima, que foi trasladada a un centro hospitalario con lesións de gravidade extrema. No coche viaxaban tamén unha muller e un bebé que saíron ilesos. E un camioneiro de 72 anos quedou ferido nun accidente na estrada AG64, á altura de Xermade. Parece ser que sufriu unha indisposición e perdeu o control do vehículo, que avanzou uns 12 metros por fora da vía e acabou caendo por un desnivel. O condutor quedou atrapado na cabina e tivo que ser liberado. Os equipos de emerxencia trasladárono ao Hospital Universitario de Lugo con golpes e hematomas por todo o corpo, pero fora de perigo. Temos os primeiros ataques de velutina en Galicia. Nesta época en que a especie empeza a estar plenamente activa, unha veciña de Carballo permanece ingresada no hospital na Coruña logo dunha picada e grazas Iria que a familia actuou axiña. Si, a muller tivo moita sorte de que o ataque se producira a moi poucos metros da súa casa e que seu home chamara a tempo ao 112. Esta veciña da parroquia de Entrecruces estaba quitando ervas neste regato cando foi atacada pola velutina. Logrou chegar a pé á súa casa para pedir axuda, pero acto seguido desmaiouse e tivo que ser trasladada en estado grave ao Hospital da Coruña, onde permanece hoxe, pero xa fora de perigo. Sucedeu ás 4 da tarde, cando a muller estaba a limpar de vexetación este regato da parroquia de Entrecruces, a poucos pasos da súa casa. Xa Lola estaba limpando ali un rijo e picou nun avispe deses. E resulta que veo esta casa e dixo ao marido, vas meter que levar ao médico, que do momento xa lle caiu e xa... Esvaeceu despois de queixarse de moita dor no brazo. O 112 desprazou ata a zona personal de emerxencias de Carballo, o helicóptero medicalizado de Santiago e unha ambulancia que finalmente trasladou a muller ao Hospital da Coruña. E marchou mal, sí, marchou. Eu xa estaba na ambulancia cando marchou na vim, pero marchou mal, sí. Estaba grave e hoxe continúa ingresada, pero xa fora de perigo. Semella que todo quedou nun susto que recorda a perigosidade das velutinas, sobre todo agora, que pode haber niños primarios ocultos na terra ou entre a vexetación. Claro, como se ven, teñen os niños no terreno, sí, atacan. Hai que ter cuidado, pero ás veces hai despistes e salen dun burato e non nos ve. En caso de picada, o tempo de resposta é fundamental. Desta volta foi crucial a rápida reacción da familia pola proximidade entre a vivenda e o lugar do ataque.
O accidente de onte dunha muller cando manexaba o seu coche nun aparcamento a carón do Hospital de Conxo en Santiago volve reabrir unha bella demanda dos usuarios, a necesidade de máis prazas e máis seguras para deixar o vehículo. Complicado atopar sitio neste aparcadoiro habilitado ao carón do Hospital de Conxo e tamén nos arredores. Sábenos que acuden a unha consulta que xa teñen por costume chegar a cita con moita antelación. Tes que vir con moitísima hora de antelación e aínda así das un montón de voltas e ás veces ou aparcas lonxe ou buscas, xa ves como están os coches, mal aparcados. Moitas veces ao hospital non se ven por gusto e moitas veces que tens que isar o paciente na porta, non? Eso é importante, creo que temos que visibilizar toda a problemática do aparcamento. Isto é un peligro, deberían de poñer unhas vallas, algo, porque non hai onde aparcar. Hai poucas prazas e en riba ás veces non é doado acceder ou aparcar nelas. Do perigo que presentan, nalgúnha ocasión temos o accidente que sufriu este martes unha muller que acabou caendo co seu vehículo ao río Sar nun punto de gran desnivel e sen ningunha barreira de protección. Afortunadamente, todo quedou nun susto, pero serve de aviso para os que recorren a este espazo a deixar os seus coches. É moi mal sitio para aparcar. Este é un peligro. Ali está cerrado, tes que despois para sacar o coche en función de como deixaches de andar facendo círculos, maniobras e o que hai. A verdade é que é un sitio bastante complicado en atopar aquí aparcamento e despois os aparcamentos son bastante xustos para o tamaño dos coches que hai agora mesmo. Ademais é eso, que ao final os coches están pois mal aparcados, buscando onde poden, porque é imposible, o sea, o espazo é o que é. Entonces hai que adaptarse e si hai zonas que non son nada accesibles. Non é habitual que se produzan este tipo de contratempos, que volve poñer sobre a mesa o problema da falta de prazas de aparcamento nas contornas dos centros hospitalarios. Novidades na investigación da morte de Fadua Akar, a muller de 41 anos, veciña de Salcedo, de orixe marroquí, que faleceu en 2024 cando o vehículo que conducía a que era entón a súa parella sentimental caeu ao mar no porto de Domaio. A Garda Civil realizou nas últimas horas no Peirao unha reconstrucción dos feitos en que estivo presente o acusado daquela parella da vítima, un veciño de Moaña de 47 anos. Testemuñas do suceso aseguran que o coche acelerou e meteuse na zona peonil antes de precipitarse á auga. O acusado ten antecedentes por violencia machista. Contámosles agora unha denuncia pouco habitual. A familia do San Cristán de Carballo demanda a Igrexa, a Arquidiócese de Santiago, o considerar que seu pai morreu polo golpe dunha figura, en contra a versión do accidente fatal. Fatal foi, pero a xustiza terá que decidir se foi unha desgraza. Eu só oín eso, que morrera, que era o santo encima, pero pode ser un accidente, como pode ser a morte que lle veu así. Sentín que era de casualidade. Non sei se ele se agarrou a figura ou como foi, non sei. Ou soubo neglixencia. Ocorreu hai 2 anos, o día antes do Domingo de Ramos. Estaban a preparar as figuras para a procesión. Estaban colocando as imaxes para unha procesión ou algo así, e que un descuido caíulle a imaxe encima. E doulle na cabeza e falleció a partir deso. No, foi ao revés. Doulle un infarto, agarrouse a figura e caíulle. Pero primeiro foi porque lle dou un infarto, algo lle dou, pero non a causa da caída da figura. Morreu esa mesma noite. A familia descarta que se tratará dun ictus e defende que o golpe lle rompeu o cráneo. Din que lle mandaron mover a figura e pídenlle responsabilidades á Igrexa, á Arquidiócese de Santiago. Reclaman preto de 70.000 euros. Xo te digo, a Igrexa creo que non tuvo culpa ninguna. Aproveitarse despois tamén é moi fácil. O debate está na rúa porque tamén está quen apoia a posición da familia. A familia ten dereito, ten dereito a pedir o que lle corresponde, claro. Eu facería igual. Que cada un fai o que quere. No acto de conciliación non houbo achegamento de posturas. O representante da aseguradora nega a relación entre a morte e o golpe e máis engade literalmente nunha actividade voluntaria que non entraña risco en un contorno coñecido. Coñecido contorno si era, levaba décadas movendo santos. A levaría, sí, 10 ou 15 anos levabas, ben, seguramente, levaba tempo. Ademais, traballou un pouco cura que lle puxou as portas de dentro, traballou aí moito tempo para o cura. O informe médico prevese crucial no xuízo. A Xunta investiga unha granxa de bisóns en Abegondo denunciada por un posible delito de maltrato animal. Denunciou unha ONG tras recibir e analizar imaxes supostamente gravadas nesa granxa. Veranas agora
e advertimos que mostran os animais en condicións pésimas. O dono da granxa, pola súa banda, nega as acusacións. Bisóns con lesións recentes ou con feridas de hai tempo xa cicatrizadas. Convivindo con cadáveres en gaiolas pequenas e extremadamente sucias. Son as imaxes que sosteñen a denuncia da Asociación Arde contra unha granxa de bisóns de Abegondo. Recompiláronas durante varios meses ata este pasado abril. Hemos podido documentar inflamaciones, infecciones y lesiones que además no son tratadas por veterinarios. Hemos encontrado además numerosos casos de automutilación y canibalización de colas. Los animales, debido al estrés, acaban comiéndose su propia cola. Explican que a maiores do maltrato dos bisóns, as condicións da granxa poden derivar nun problema de saúde pública. Se pudo documentar la presencia de otros animales dentro de la granja, incluyendo aves y un gato doméstico. Esto es especialmente preocupante porque las granjas de bisones llevan años siendo un foco de alto riesgo epidemiológico. Nos enfrentamos a riesgos sanitarios relacionados con enfermedades como puede ser el COVID o la gripe aviar. Esa granxa dos horrores sería supostamente esta, situada ao pé do Camiño de Santiago no concello de Abegondo. A Fiscalía de Medio Ambiente da Coruña fíxose cargo da denuncia. O Servizo de Sanidade Animal da Xunta xa acudiu a inspeccionar as instalacións para abrir expediente sancionador de ser o caso. E o caso é que o dono da explotación nega as acusacións. Contounos que leva máis de 40 anos coa granxa, que agora só cría animais en 3 das 13 naves que ten, e asegura que ningún dos que saen nas imaxes denunciadas é del. A Asociación de Criadores á que pertence, a Gavi, comunicou que abrirá unha investigación para tentar esclarecer a veracidade desa denuncia. E a Garda Civil detivo 2 persoas na Coruña e 3 en Lugo por outro caso de maltrato animal. Destapouse cando axentes do Seprona atoparon 4 vacas leiteiras en condicións pésimas, camiño do Matadoiro. Estaban nun camión de transporte de gando vacún para seren sacrificadas. Algúns dos animais ia prácticamente agonizando e outras das vacas tiñan golpes e problemas de mobilidade. A Garda Civil detectou que era unha praxe xeneralizada entre os investigados. En Galicia hai tratantes, empresarios, gandeiros e transportistas. Axentes de aduanas rexistraron unha nave e unha vivenda no concello de Teo no marco dunha operación contra o tráfico de marihuana. A nave, que carece de rótulo ningún, está situada no lugar de Montouto, na parroquia de Cacheiras. Durante o rexistro, os axentes retiraron das instalacións plantas de marihuana en grandes bolsas e outros obxectos. Outro dos escenarios do operativo foi unha vivenda na parroquia de Luou que ao parecer estaba alugada. Dende a Axencia Tributaria confirmaron que hai unha operación en marcha, pero non facilitan máis información por estar en as actuacións baixo segredo de sumario. O xuíz mantén a prohibición de saír de España ao condutor murciano investigado como suposto autor da morte dun motorista de 33 anos no Rosal, co que bateu e logo fuxiu. O accidente produciuse en xullo do ano pasado na estrada entre Goián e a Guarda. Tras o sinistro, o investigado fuxiu a Murcia e a Garda Civil detivo unha semana despois. O ser reincidente por delictos contra a seguridade viaria ingresou en prisión, pero saiu do cárcere tras pagar unha fianza de 150.000 euros. O 28 de abril pediu que se levantaran as medidas cautelares contra el, pero o xuíz de Tui, que instrúe este caso, denegoullo. O magistrado autorizou que un forense do Imelga de Murcia o examine a petición do acusado. Intenta acreditar que consome estupefacientes, o que sería unha atenuante na responsabilidade penal. Cando falta pouco menos dun mes para o San Xoán, o sector pesqueiro acaba de saber que non van subir os topes de sardiña. Con todo, tanto pescadores como vendedores nos mercados confían en que haberá sardiña nesa data tan sinalada. Os pescadores din que a cantidade de sardiña que queda para capturar ata finais de outubro non é dabonda. Este ano un pouco debido a que non apareceu a xarda, que é o que aparece na primeira temporada no mes de marzo, no mes de abril, cando ven a xarda, este ano non apareceu, entón, bueno, a xente tuvo que ir un pouco máis á sardiña. A cantidade de peixe é insuficiente, son 9.000 toneladas que temos por aquí. Bueno, ahora levamos consumidos que deben de quedar unhas 4.000 e pico toneladas, ou así. Para o Cantábrico noroeste. Entón, bueno, a cousa non está fácil. Con todo, están convencidos de que non faltará a cita do San Xoán. Este ano é un ano que van facer a revisión do acordo entre España e Portugal, porque sabedes que Portugal leva o 66% da sardiña e nós levamos o 33%. Entón,
aquí hai moitos máis barcos que alá. Hai unha cousa que está clara, a maioría dos barcos están todos arriba, están ancho, entón tiran menos da sardiña. Cando veñan eles, Dios mío, xa veremos, leva un precio, pero bueno, tamén hai 4 ou 6 barcos andando a sardiña solamente. Unha situación que aquí neste mercado da Praza de Lugo na Coruña non preocupa. As vendedoras confían en que, se aínda quedan máis de 4.000 toneladas para chegar ao tope das capturas, a raíña da festa meiga estea presente en todos os postos polo San Xoán. Do que si dubidan é de que siga habendo cantidade para as celebracións de xullo e agosto. Porque xa che digo que nos todas as festas, todo de julio, agosto, a xente leva sardiña todos os fins de semana, non solamente en San Juan, entonces aí vai haber o problema. Sardiña sempre hai, sempre vai haber. Ao mellor non hai moita. Tantas toneladas, alguna tiene que quedar. E además cuadra moi bien, que cuadra un martes, se vai ir a pescar e sardina va a haber. Panadeiros e pasteleiros festexan hoxe o seu patrón, San Honorato. Os profesionais da provincia de Pontevedra reúnense hoxe en Redondela con numerosos actos para poñer en valor o seu oficio. Homenaxe aos artesáns do pan en Redondela no día do seu patrón, San Honorato. A Asociación dos Panadeiros e Pasteleiros de Pontevedra aposta pola pervivencia do oficio e organizou unha exhibición dos alumnos do Centro de Formación Manuel Antonio de Vigo. Que traen unha selección de pans elaborados con fariñas de aquí do país e, bueno, que son un exemplo de que poden facer en clase cos módulos prácticos nos talleres. Es un mundo difícil por temas profesionales, por temas de encontrar personal, que te lo comenta cualquier panadero, y también por el aprecio o la falta de aprecio de una buena parte del público que solo mira el precio y no mira los procesos, no mira el patrimonio, la tradición que hay detrás de una rosca o de una barra o lo que fuera. Y es una de las cuestiones por las cuales eventos en los que se prestigie la cultura del pan, yo creo que son siempre muy necesarios. O pan galego ten sona dentro e fora do país, pero a remuda xeracional é o gran problema. Nas panaderías tradicionais artesanais, que son as que crearon a marca ou a imaxen de pan galego de calidad e as que o mantiveron, este é o maior problema. Estamos vendo dende fai unos cantos anos para aquí para atrás que no rural, sobre todo, pechan panaderías que se quedan sin relevo porque non as queren nin os fillos, así de claro, ni as colle nadie. O pan é un produto vivo, ao final, e necesitas, ademais de ter unha formación en cuestións técnicas e, por dicir, tamén máis teóricas, despois o que se require é moita práctica para conseguir todas esas destrezas necesarias para que debe ter un bo profesional. Ese problema non o teñen de momento na panadería Nosa Señora da Peneda. Van pola cuarta xeración e o neto do fundador recibe hoxe unha homenaxe póstuma dos compañeiros. Seguimos traballando da maneira que traballaban meus pais e meus abuelos, pois todo artesán, todo con intentar facelo con o maior cariño posible e con toda a calidad superior que haxa, claro. As celebracións por San Honorato recoñecen especialmente o traballo de todas as mulleres que fixeron e fan do pan galego unha xoia artesanal. Sabemos que quen move as pernas move o corazón, pero non está de máis insistir e por iso o Servizo de Cardioloxía do Hospital de Lugo organiza unhas xornadas didácticas que mostran a importancia do exercicio adaptado ás condicións físicas de cada quen. Tamén explican como facer unha RCP ou usar os desfibriladores. La mano dominante debajo, ¿vale? Entonces iríamos aquí, a esta zona del pecho y los brazos estirados. Estirados. Así, pero muy bien, estás haciendo muy bien lo de la descompresión. La actividad de hoy está un poco dirigida a que tanto pacientes con enfermedad cardíaca como población general estén entrenados en técnicas de reanimación cardiopulmonar y utilicen esos desfibriladores que tenemos localizados por toda la ciudad. Tenemos que estar todos entrenados para no dudar, no tener miedo y actuar, porque en caso de que haya una parada cardiorrespiratoria, esos 5 primeros minutos son clave antes de que llegue la ambulancia. Una RCP bien hecha triplica las probabilidades de supervivencia. Importante aprender a actuar e perderlle tamén medo ao desfibrilador. Saber que un pode facer algo e que pode salvar unha vida é o concepto que hai que transmitir, non? Porque por cada minuto que pase dende a parada, pois a supervivencia se disminuye un 10%, é dicir, hai que facer algo, non quedarse mirando. Un desfibrilador colgado en una pared no salva vidas, entonces todos tenemos que quitarnos el miedo y aprender a usarlo. El DESA es una máquina
que tiene una serie de pasos a seguir y está diseñada para que cualquier persona en la población sepa utilizarlo. Todo el mundo fuera, descarga. Algo verde todavía, pero bueno. Un pouco cansa, pero nese momento non cansa nada. Que dúbida cabe que antes de ter que pasar a acción o mellor é previr, e no caso do corazón o exercicio físico é fundamental. Muchas veces tienen miedo a volver a retomar esa actividad física o incluso iniciarla si antes no lo hacían, y se puede hacer de forma supervisada, es seguro y es beneficioso. Estoy haciendo ejercicio que no podía hacer antes y me siento mucho mejor. Es fundamental que todos incorporemos el ejercicio físico en nuestras rutinas y hábitos diarios, y siempre va a haber un ejercicio perfecto para cada persona, independientemente de la edad o de la patología o la condición física de cada uno. Coa calor que vai estes días son moitos os que están a pensar en facer unha escapadiña á praia, e para iso hai que estar ben preparados. Non pode faltar neveira, parasol e cadeira para tombarse. Son os imprescindibles pro verán. Coa calor destes días medrou o interese polos artigos de praia. Nótase na actividade dos comercios especializados. A xente está deseando o verán e quere estar ready para cando chega a calor extrema. A venta de sombrillas, de sillas, de cubos de praia está sendo top. Hai quen ten a súa propia escolma de imprescindibles, aqueles produtos que non se deixan na casa nunca e que se levan sí ou sí cada vez que se baixa un areal. Toalla, sombrilla e algo de merendar. E unha neveira, ao mellor. Unha neveira, claro, sí, bueno, a merenda vai na neveira, sí. A cadeira pregada para sentarse ou tombarse é outro dos artigos máis demandados. Este ano predominan as tipo mochila. Logo están os carriños para todo. É super cómodo para levar todo tipo de cousas porque xa te colle a neveira, o cubo, a sombrilla, todo. Son plegables e ademais teñen as rodas diseñadas para a area. Con todo, sempre pode haber quen lle saca proveito a unha cadeira cun uso insospeitado. A silla me axuda que veño co ganchillo. A ganchillar, sí, moi ben, nada, maravilla, descubrimento, novo yoga, ganchillo, sí. A hora de meterse na auga son outros os accesorios indispensables. Sí, llevo gorro, es imprescindible porque se te viene el pelo hacia adelante y no te deja ver. Y por otro lado, te resguarda mucho el cabello porque tanta agua con sal. Pues el gorro porque el pelito, una vez presumida sobre todo, entonces para que no se estropee el pelo. Y los guantes por el frío de las manos, es la parte más sensible que tengo y entonces, bueno, pues así lo protejo. Artigos de praia para protexernos ou que nos aportan comodidade para gozar dos días de sol e mar. As comisións de festas de toda Galicia botan contas de como financiar as celebracións deste verán, e así foi como en Narón decidiron facer un sorteo un pouco diferente, Dolores. Pois esta é a primeira vez que este grupo de mozos da Gándara se reuniron para organizar as festas patronais da localidade, pero víronse que era algo grande poder financiar 3 días de festas en pleno verán. Tocoulles tirar de enxeño e eles decidiron sortear este coche de segunda man descapotable e xa fixeron 10.000 rifas que venden a 2,50 €. O agraciado poderá marchar destas festas do Apóstolo con este grato recordo. A Comisión de Festas da Gándara presenta o coche descapotable de 180 cabalos que van sortear na mesma praza onde se vai celebrar o Santiago Apóstolo de Narón en xullo. Un Saab 93, un 1800 turbo de 180 cabalos e vai a ir con garantía de 12 meses. Entregarémolo, sardaca rifas as 4 últimas cifras do cupón do día 26 de julio, o último día das festas. Entonces, o que lle toque ao graciado levará ao mellor xa ese día, ou senón cando aparezca, claro. Ahora para o verán, que máis queremos que un descapotable? Non o sei, non sei o valor de mercado deste coche agora. Hai poucos, o que o leva casi unha exclusividade, Pero é verdad, hai moi poucos destes coches así, A idea desta última rifa xurdiu na conversa dun bar e parece que está tendo boa acollida entre a veciñanza. O coche era meu, sí. É un día aquí de noite con esta xente da comisión, pois
falando, que quería vender, e dixen, pois se compramos e o sorteamos para as festas do Apóstol. Pois perfecto. La idea en general en el barrio tuvo aceptación, hacía mucho que ninguna comisión sorteaba este tipo de cosas y bueno, pues eso, una novedad, digamos. Y sí, a la gente le gusta la idea del descapotable. E a xente está animada, están comprando, sí, e nos locales estamos deixando tamén, están nos pedindo talonarios para deixar por aí que nos axuden a vender. Se levo vendido casi 2 tacos destes, e máis teñen por todos os locales de por aquí da Gándara e por todo Narón, penso que van a vender bastantes. É a última iniciativa coa que queren dar un empurrón á recadación. Hai 10.000 rifas á venda a 2,50 €. Só puxemos a un precio módico para poder vendelas tamén, porque se ponen moi caro, pues, vai encima do peto da xente. Témonos que subvencionar como poidamos, entonces empezamos facendo festas aquí no barrio, sardiñadas, pulpadas, festa de Feira de Abril, prefin de ano, presentación da comisión, fixemos varias, e o día 20 vamos facer outra de inicio de verán. E non son os únicos en Lalín a organización da Festa do Mexillón de Soutolongo, rifas de Mercedes clase A de gasolina para financiar o evento. O prezo da rifa é de 4 € e sortease o 29 de agosto, coincidindo co primeiro premio da Lotaría Nacional. Vaya sorteos, marchamos, quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal, grazas pola compañía e moi boas tardes.